Pois seguramente que moitos os que estades aí á escoita estivestedes nesa conferencia que se celebrou no Teatro Principal hai unhas semanas, foi alá polo mes de entre xaneiro e febreiro polo Festival Panic, non? Unha conferencia, unha charla a tres sobre a morte, sobre que hai despois da morte, non? Naquela participaba María Garrido, que ela é psicóloga, osteópata e investigadora da conciencia, e propóñenos dende o colectivo Mulleres da Estrada outra nova cita, que será este venres ás 7:30 da tarde no MOME, unha charla que leva por nome Procesos que rodean a morte. Ao teléfono temos a María. Moi bo día, María. Muy buenos días, Fran, ¿qué tal? Bien. Buenos días a ti y a todos los que nos están escuchando. Bueno, encantados de terte por aquí de novo. Mira, vamos a comezar a conversa, que agora entramos no que nos atañe para este venres, non? Pero a raíz daquela conferencia, daquela charla a tres que fixestes no Teatro Principal, unha das cousas que máis escoitei, tan pronto rematou, que máis escoitei entre o público foi: joder, por fin se fala desto de forma aberta. Pues sí, eu son da idea de que uno se arrepinte nunca de ser valiente, ¿no? Bueno, sí, claro. Creo que este é un tema moi importante para todos, porque nos afecta a todos, e a pesar de que nos dé medo, pues hai que falar destas cousas, ¿no? Creo xa somos maiores. Sí, eu de feito, a nivel personal, a raíz daquelo, bueno, pues, claro, no fragor da emoción da charla, pois, un soltase, outra conta unha cousa, outro conta outra, e ao final todos temos algo aí, creo que todos, máis ou menos conscientes, creo que todos temos algo aí coa morte que non acabamos de entender e necesitamos explicación, non? Sí, todos temos moita necesidade de falar destas cousas, porque realmente é vital, a pesar de que falemos de morte, pois é vital. E desde logo, falalo nun ambiente, bueno, pois de concordia, de normalidade, de serenidade, creo que é interesante, É un pouco, vende aquí, este evento, este encontro que vamos a facer, pois ven un pouco de aí, porque penso que a xente se quedou con moitas ganas de facer preguntas. Penso non, bueno, de feito, dixérono. Sí, foi un amago. O que pasa que, claro, tamén éramos casi 400 persoas no teatro, é moi complicado que todos teñamos a oportunidade, pero ese testimonio da xente seguramente que aportaría moitas cousas, e seguramente máis de un, no grupo no que me incluyo, diría: bueno, non estou solo en este mundo, non? Non me pasa a mí solo. Efectivamente, pois mira, é unha cousa recurrente que eu vexo nas consultas. A gran maioría da xente, cando ven con un problemón, pensa que lle pasa a eso o que sexa, o problema que sexa, e que a xente non lle pasan estas cousas, o que fora, o conflicto, o problema que fora, sí. Que a xente é feliz. Non, todos temos os mesmos problemas, todos nos enfrentamos ás mesmas dúbidas, absolutamente todo. Tamén é unha das cousas que nos une como humanos, ¿no? Porque efectivamente temos todo en común. Sí. Oye, ¿cómo vas a abordar o tema para esta cita? Desde outro punto de vista ou xa abrindo máis a charla, a conversa co público? Pois mira, non é unha charla per se, porque eu xa dixen que, bueno, pois, abierto el melón, aí imos, non? É un vis-a-vis. Eu quería facer un vis-a-vis, porque sei que a xente se quedou con moitas ganas de facer preguntas. Quizás o MOME é un sitio máis pequeno para que se cree ese ambiente, bueno, pois un pouco máis íntimo. Tamén é verdad que ahora estou sola, e que facelo con tanta xente a tres, pois era máis complicado. Entonces, bueno, pois a idea é abrir as informacións sobre este tema que todo o mundo queira facer, sexa da morte en sí, da enfermidade, de se é unha morte traumática ou unha morte máis complicada, de que pasa cando xa non estamos aquí físicamente, calquera pregunta en relación ao proceso da morte. E tes todas as respostas, María. Bueno, aí é onde eu digo, bueno, pues non me arrepinto de ser valiente, ala imos. Poderei contestar ata onde poida.
Intención levo Sí, de intentar contestar, pero aí imos. Sí, sí. É un compartir sobre este tema. A min gustame moito este formato porque é máis cercano ao proceso de formación e de terapia que eu fago. Claro. E outra das cousas que tamén se comentaba logo daquela charla no teatro que tamén é o que motiva supoño que este novo evento que temos o venres, que a xente saíamos cunha idea, pois creo que, cal é a palabra, como que recibimos honestidade, que non sei se me explico, que quero dicir, desde a ciencia, Sí. claro. Claro, pero isto desde a ciencia, sabes, que como que ten caché, non? E creo que eso creo que o agradecemos moito, non? En realidade penso que para min o máis sanador para todos é falar dende a naturalidade. A ciencia pertenece á naturalidade, a física pertenece á natureza, o sea, é así, a honestidade entra dentro deste campo, pois así é. Sí. Bueno, cita queda marcada, este venres a 7:30 no Mome. Aí teremos a oportunidade de estar de novo con María Garrido, que ela é psicóloga, osteópata, investigadora da conciencia e bueno, a conversa irá, en principio ten aí unha especie de arranque, de guión de arranque como é o do, a enfermidade, o acompañamento, a trascendencia e todo o que rodea o mundo da morte e despois, pois eso, a conversa, si é sincera como nos acaba de decir María, pois irá por donde cada un o necesite. María, non sei se queres engadirte algunha cousiña máis aí para a nosa audiencia. Encantada de recibir a xente que queira e de intentar contestar as preguntas que cada un precise. Estupendo, moitísimas gracias por atendernos, que teñas bo día. A vos, bo día, Fran. Hasta loguiño. Chao. Este é un acto que está organizado polo colectivo, pola Asociación Mulleres de A Estrada, vale? Venres, 7:30, Mome, Museo do Moble da Madeira. Entrada, por suposto, libre, gratuita para todo aquel que